Unha avaría deixase en luz a tres zonas de Ribeira, unha caída do servizo que afectou o centro de saúde e negocios e eh, veciños. Esta mañá, os barrios de Bandourrío, Fiaiteira e Frións amenceron sen luz tanto nas casas como nos negocios, debido a unha avería eléctrica que a compañía UFD, distribuidora eléctrica de Naturgy, estivo localizando durante todo o día. Sei que empezou a avería a partir das 4 da mañá, máis ou menos, e aquí faltou que estábamos de guardia a partir das 8 da mañá son cerca da unha e seguimos igual e creo que vai para largo. Co cal o día está sendo complicado. Chegamos pola mañán e estaban sin luz e dixeronos que había tres averías e que de momento só solucionaron unha, pero seguimos sin luz. E que se vemos aquí toda esta zona de banda ao río, frións, creo que aquíño pola mañán tamén estuve sin luz e así si estamos. Sobre todo para os negocios, a consecuencia en moitos casos foi ter que pechar. Moitos outros permaneceron abertos, máis sen poder realizar gran parte das súas tarefas diarias. Ah, non nos funcionan as cafeteras, ni os grifos de la cerveza, estamos moi afectados por iso. Es que non se pode ver, non te podes probar, non, non ves como senta, non podes cobrar co TPV, non podes facer encargos, pois non podemos ver faturas, non podemos, non, non podemos facer o traballo, bajo mínimos. Non podemos entrar na receta, non podemos ver precios, non podemos facer nada. Eh... cobrar con tarxeta tampouco, todo efectivo, como antes. Ah. Unha das consecuencias graves desta falta de luz viven nun edificio do barrio de Bandou onde a súa garaxe comezou a inundarse, tendo que sacar os coches e chamar os bombeiros para que bombearan a auga e que o nivel non seguira subindo. Levamos sin luz unhas cuantas horas, non dan dado que avaría, diz que hai dúas outras avarías e non dan, non dan feito. E teñen os coches aparcados encima das alcantarillas, teñen os que sacar, e ver se encontran a solución. Pero tuvemos que chamar aos bomberos porque inundarse no o nosso ascensor, a, máquina, a sala de máquinas, e tuvemos que sacar os coches daqui. en pouco rato isto chega hasta arriba. Por agora, os veciños e propietarios de negocios non teñen máis noticias e continúan sen luz.